cal era a moción tamén por parte do grupo municipal do BNG que iba a defender pois a que nos deixaran intervir. Cousa que este alcalde pois sabedes como é, día 20, cambia todo o panorama político e sale de aquí porque ni siquiera deixa explicar a situación que él xenera cos traballadores e traballadoras do seu pobo. En representación dos traballadores e traballadoras do Rixo de Ponteareas para manifestar o seguinte, que dende hai meses estamos en negociacións con empresas para a renovación do noso convenio. Despois de reunión estamos nunha situación de bloqueo e paralización que levou no día de hoxe a ruptura da mesa negociadora dada a imposibilidade de chegar a ningún tipo de acordo. As traballadoras e traballadores xa non podemos aguantar máis, tamén comemos, temos familias, hipoteca, vivos, a situación é insostible. Levamos varios anos co salario congelado, cobramos 700 euros ao mes e temos 2 días de descanso mensuais. Non nos agrada esta situación, pero é a única saída que nos deixan pola irresponsabilidade de uns e de outros. Nos van a levar a unha folga que non queremos, pero que nos están obrigando, sendo, como sempre, os traballadores os máis perxudicados, porque imos a ser nós que vamos a pagar as consecuencias, imos ser nós que nos van a quitar os cartos por non traballar, e imos ser nós os que levemos as culpas. É o único que queremos é un convenio xusto e un salario digno. Levamos varios anos co salario congelado, cobramos 700 euros ao mes e temos 2 días de descanso mensuais. Non nos agrada esta situación, pero é a única saída que nos deixan pola irresponsabilidade de uns e de outros. Nos van a levar a unha folga que non queremos, pero que nos están obrigando, sendo, como sempre, os traballadores os máis perxudicados, porque imos a ser nós que vamos a pagar as consecuencias, imos ser nós que nos van a quitar os cartos por non traballar, e imos ser nós os que levemos as culpas. É o único que queremos é un convenio xusto e un salario digno. Mandan cambiar portas, mandan cambiar todo, se gasta en unha pasta
eso incremento cada, como dixo a compañera, mete 5.000 euros mes, pero para o salario dos traballadores non hai cartos. Para iso non. Esta reivindicación nos entendémola como xusta, clara e evidente, e o Concello ten que formar parte desa mesa de negociación e buscar unha salida a este conflicto. Habrá que presentar batalla contra a empresa e contra o Concello, e mentre non se solucione, nos non imos parar. Xa anunciamos aquí que vamos a comenzar unha folga, se isto non se soluciona antes do día 1 de xuño, comenzaremos unha folga indefinida. O sentimos moito, pero vai ser así, porque isto require unha saída, e unha saída negociada, pero ten que haber vontade. Que pretendíamos no pleno e que foi o que a cobardía do Partido Popular e de Solla provocou que suspendera o pleno. Presentamos unha moción que é unha comparecencia do alcalde para que dé conta de que fixo nos últimos 3 anos negociando coa empresa para que ao final se este nesta situación na que se incremente o coste do lixo en máis de 70.000 euros ano, teñamos que pagar máis de 280.000 de intereses de demora e os traballadores estén cada vez en peores condicións. E iso foi o que non quixo facer e non é que non quixera nin explicar. Impediu que eu explicara a moción que presentábamos para, ao mesmo tempo, pedir que se lle dera a voz o representante dos traballadores, neste caso a Bea, a delegada dos traballadores da empresa municipal de recollida do lixo, para que tamén explicara diante de todos cal era a situación. Nós tamén, bueno, unha vez aquí, e enterándonos do problema que ten a asociación O Fresco, tamén nos solidarizamos con eles pola situación que están vivindo, porque non se pode estar pechando centros sociais co traballo social que fai. Vale.